se van a ir os instrumentos 21 e 22. Para Vigo me voy, para Vigo me voy. Bueno, misterio, porque empezo con esa canción. Vedes aquí un disco feito dende Cuba, ten 50 anos, e ten unha canción que pon aquí, para Vigo me voy. E aquí, deste século, pois un disco editado por Central Folk que pon Descarga Vigo, Cuba e Galicia. E hai moitos máis exemplos. Por que empezo así? Pois porque hoxe vamos a ver dous exemplos da música cubana, dous instrumentos da percusión cubana. Un está aquí, sabedes como se chaman? Claves, un pau cilíndrico, debe ser unha madeira boísima porque ten un tacto, non o podo transmitir pola pantalla, pero un tacto liso e sobre todo un sonido, vedes, non? As claves cubanas que tan importantes son, proceden da música afrocubana, é dicir, desa cultura. E temos outro aquí, estas coñecedes tamén, a maraca, non? Vale, e se facemos así un invento de... non? Pois maracas, debe ter dentro semillas ou algo por o estilo. Tamén, instrumentos que teñen unha importancia grandísima na música, particularmente na música afrocubana, e tamén no mundo inteiro. Nos instrumentos escolares forman parte dos instrumentos de pequena percusión que se utilizan. Ben, pois estes instrumentos son para rendir un tributo a Cuba, porque Cuba e Galicia están unidos polo mar, máis que separados. Sabedes que o himno galego e Negra Sombra, por exemplo, estrenáronse na Habana, en Cuba, o século pasado. E estes días, cando se está aplaudindo que haxan médicos cubanos que veñen a Europa a axudar, eu estaba pensando que, claro, hai que louvar eso que está pasando e reflexionar sobre eso, pero hai 30 anos, onde traballaba, no Conservatorio Malleus, invitamos a músicos cubanos que nos axudaron e nos levan axudando xa máis de 30 anos a que a música teña máis importancia e máis calidade. E vou a dedicar o día de hoxe aos meus profesores cubanos cos que traballei moitos anos e que todavía siguen aquí. Pois empezando por Marcos Valcárcel, José Manuel Fernández, Nanet Sánchez e Juana Mora, os 4 que máis tempo estuve con eles. Hai máis todavía. Pois deles aprendi moito e teño que agradecerlles todo. E a Nanet, en especial, pois este agasallo que me trouxo de Cuba. Son instrumentos da percusión cubana traídos desde Cuba. E por eso, esta lembranza para eles, e nos vamos como empezamos. O día e en casa.